Caeu parte da rede que suministra a heroína que logo se vende nos poboados de Narón, que son dos maiores supermercados da droga de Galicia. A operación continúa aberta, de feito a Garda Civil levou a cabo máis rexistros nas últimas horas. Alo menos 4 persoas ingresaron en prisión, algúns dos detidos teñen vínculos familiares. A operación sorprendeu os veciños cando aínda non amencera. 5:30, 6 de la mañana, uno se va levantando, tiras del store y de repente, pues nada, el asalto, miras para enfrente, estás desorientado y no entiendes mucho lo que ves y de repente te das cuenta. Ves a todos los GEOs, aduanas, agencia tributaria, Guardia Civil, Policía Nacional y como una película, pero como una película del FBI, tal cual. Se llevan a una persona detenida, supongo que es la persona que reside en el edificio. Hasta donde vimos los vecinos, la jueza estuvo practicando el registro delante de la detenida. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias. Hoxe é martes 13, así que toquemos madeira e que non nos pase como a un veciño de Sanxenxo que perdeu preto de 20.000 euros nunha estafa bancaria por SMS. A vítima é un home de 70 anos. Recibiu unha mensaxe no seu móvil que aparentemente era do seu banco. Pedíanlle que chamara a entidade para solucionar unha compra non autorizada. O facelo deu os seus datos persoais e acabaron por baleirarlle a conta bancaria. A Garda Civil alerta do aumento deste tipo de ciberestafas e pide extremar as precaucións. Envía un mensaje de texto en el que simula ser una entidad legítima. No móvil hoxe en día apareceche de todo, porque a min aparecen a veces así cousas de le llegou un paquete, non sei que e tal. Eso sí, que pasa que non lle fago caso a nada. Non contesto a números extraños, nin clicleo ningunha mensaxe nin do banco, nin de nada. Foi unha discusión de tráfico como tantas, pero que subiu de ton, houbo un coitelo polo medio e aínda que non chegou a haber agresión, a policía detivo o portador da arma. O suceso produciuse nunha área de carga e descarga ás portas do Hospital Povisa, en Vigo, e a detención dentro do propio centro sanitario. Evacuada unha muller en Miño por unha posible intoxicación por monóxido de carbono. Todo indica que houbo unha mala combustión dun quentador no seu domicilio. Un veciño deu a voz da alarma e salvou a afectada que estaba mareada e caera ao chan. Os profesionais das emerxencias lembran a importancia de manter as medidas de seguridade. Recomendan instalar detectores de gas para evitar accidentes que en algúns casos acaban sendo fatais. Equipámonos cos equipos de respiración e máis cos explosímetros e accedemos á vivenda comprobando que cando entramos nela xa estaban as fiestras abertas. Por exemplo, en un detector de monóxido que según onde se coloque na estancia da casa, colocaremos nun lado ou noutro. Se, por exemplo, o colocamos nunha habitación onde dormimos que está alonxada da fonte de ignición, colocarémoslo á altura da cabeza onde dormimos. Hai descontento entre os usuarios da estrada que conecta San Marcos en Santiago coa autovía. Condutores e residentes falan de inseguridade á hora de circular por esa vía. Denuncian que é unha estrada moi estreita. O tránsito habitual de camións obriga aos donos dos vehículos a facer manobras e mesmo parar durante varios minutos para cederlle o paso aos trailers. Hai algúns días que o tránsito é totalmente continuo. Xa non só cando coincide un camión cos coches, pero hai as veces que coinciden dous camións. Entón, teñen que facer manobras de adiante para atrás. Hai veces que teño que sair da miña casa e teño que esperar 5 minutos. Si te colle no medio ou das marcha atrás e un camión grande, xa tens que dar marcha atrás. Desde que fixeron o acceso á autopista desde aquí, isto mete medo. En Miño, unha muller tivo que ser evacuada do seu domicilio esta madrugada por unha posible intoxicación de monóxido de carbono. Cando chegaron os bombeiros ao lugar, comprobaron que as medicións de gas daban resultado negativo porque a vivenda xa estaba ventilada. Con todo, indicaron que a causa máis probable foi a mala combustión do quentador. Para evitar sustos como este, recomendan instalar detectores de monóxido nas casas. Vexan.
Aconteceu neste inmoble da Rúa Real de Miño. Ata aquí desprazáronse rapidamente os servizos de emerxencias tras seren alertados contra as 3 da mañá polo 112. Unha vez que chegamos ao lugar, o propietario da vivenda entréganos as chaves da mesma, equipámonos cos equipos de respiración e máis cos explosímetros e accedemos á vivenda comprobando que, cando entramos nela, xa estaban as fiestras abertas e a bombona e máis a chave de paso do calentador de gas cerrados. Verificamos que todo está dentro dos parámetros normais e aconsellámoslle ao particular que faga unha revisión de dito equipo. Me informaron de que había unha intoxicación e que por suerte non hai gravedade no asunto, pero eu aquí, sendo da zona, non me enterei absolutamente de nada. Sobre las 4 de la mañana fue cuando se fueron. Vino un vecino y dijo, ¿no te enteraste? Y yo, pues no. Digo, te sonó bien pesado. Digo, pues nada, no me enteré de nada, ni del ruido ni nada. No interior da vivenda afectada había 4 persoas que presentaban síntomas de mareo. A muller foi evacuada ao centro hospitalario, mentras que o marido e dous nenos non foi necesario. Para evitar calquera tipo de incidencia, os expertos en seguridade e servizos de emerxencias insisten na importancia de instalar detectores de calor, fume e monóxido de carbono como este. Son dispositivos que roldan os 20 euros e moi doados de colocar e que poden marcar a diferencia entre a vida e a morte fundamentalmente durante a noite. Este, por exemplo, é un detector de monóxido que, según onde se coloque na estancia da casa, pois colocaremos nun lado ou noutro. Se, por exemplo, o colocamos nunha habitación onde dormimos que está alonxada da fonte de ignición, colocarémoslo á altura da cabeza onde dormimos, na parede. Se o colocamos na estancia onde se pode xenerar esa fonte SCO, colocaremos na parte máis alta. E cando el detecta, solta unha sinal luminosa e acústica que nos avisa. Esa sinal é que nos di que temos que marchar da zoa e avisar ao 112 para que manden os medios de emerxencia. Un pequeno dispositivo que pode salvar vidas. En Monforte os veciños levan 40 anos pedindo máis seguridade no paso a nivel da Florida. Situado a escasos metros da estación do tren, é un dos máis perigosos. Houbo xa numerosos atropelos, o último o pasado domingo. Un veciño que recibiu o impacto dun tren de mercadorías cando cruzaba o paso. O home foi evacuado ao hospital. O tren circulaba a moi pouca velocidade, ao ver o peón freou, pero aínda así bateu contra o home. E o relato do último accidente neste paso a nivel de Monforte. Dos 6 que atravesan a vila, este, din os veciños, é o máis perigoso. Que a señalización poñera con moito tempo antes. A xente, como ve que non ven o tren, pois ao final pasa. Bueno, la gente ve las barreras bajadas, pasa igual, non se preocupan de esperar. É peligroso, despois leva moitos anos aí, a xente colle confianza, mira, non pasa o tren, entonces pasa. E agora, coa reforma da vía, ven máis silencioso. E síntese menos o chacachá do tren. Aquí conflúen 5 rúas, houbo xa numerosos atropelos, algúns mortais. Os veciños levan máis de 40 anos reclamando que se mellore a seguridade na zona. Finales, foi aí en junio ou julio, ano pasado, xa non me acordo moi ben a fecha, un atropello mortal, e o domingo que foi a noite, me parece. Pois volveu a ver aquí. Hacer un paso elevado o algo así, porque está habiendo muchos accidentes. O paso conta con sinalización lumínica e sonora. Hai semáforos, pero ademais os veciños piden barreiras para os peóns. Debía estar de outra forma cerrado. Cando pasa o tren debía cerrar isto todo, as barreras estas tamén, para que impida pasar aos pequenos e ás persoas maiores que non teñen o que lle digo, a vista e o oído que non se percatan da señalización acústica e visible. Souberon a baliza, como se baixa, para cando pasan os coches, esa persona tiña que pararse. Está en marcha a modernización da liña, pero non se contempla a eliminación do paso pola súa complexidade técnica. A falta de espazo na estrada que conecta San Marcos coa autovía causa descontento entre os condutores e residentes da zona. O frecuente tránsito de camións pola vía de dobre sentido obriga os vehículos que a usan a realizar manobras que chegan a estenderse por minutos para poder pasar. Aos poucos se invadindo o carril contrario, así se ven obrigados a trazar a saída cara a AP9 ou a A54 os camións que circulan pola rúa de San Marcos de Santiago.
Esta dificultade no acceso débese ao estreita que é a pista, que ademais permite a circulación en ambos os sentidos. Esta circunstancia fai que tamén sexan frecuentes os atrancos cando un vehículo de alta tonelaxe se atopa con outro automóvil no medio da estrada. Hai algúns días que o tránsito é totalmente continuo. Xa non só cando coincide un camión cos coches, pero hai as veces que coinciden dous camións. Entón, teñen que facer manobras de adiante para atrás, hai veces que teño que sair da miña casa e teño que esperar 5 minutos. Unha especie de entrada así a unha vivienda que ten así algo para apartar e tal, pero depois, se te colle no medio, ou das marcha atrás, se é un camión grande, xa tens que dar marcha atrás. Hai días que é terrible, que se xuntan aí na entrada, camións que veñen de arriba, camións que van por a pista. Con todo, as dificultades para os residentes deste tramo da vía non só se limitan ao frecuente tránsito de camións nin as dificultades para manobrar. Sinalan tamén que a falta de visibilidade e a ausencia de ver as rúas supoñen un risco, especialmente cando moitos dos vehículos que pasan polo tramo o fan superando os 30 km por hora que marca a sinalización. Xa ves que a 30 non pasa ningún, pasan lanzados. As horas puntas é terrible. Nada, non temos visibilidade para salir das casas para ver se ven un. Desde que fixeron o acceso á autopista desde aquí, isto mete medo. Ante o actual estado da vía non existe unha solución consensuada para tallar os diversos problemas que afectan ao tramo, aínda que son múltiples as propostas de condutores e veciños para intentar resolvelos. Ou facer outro acceso e deixarnos a nós tranquilos, ou senón cancheen isto e que nos poñan algunha beira rúa para nos poder salir das casas. Ao final isto o van a ter que poñer dunha única dirección, porque senón, se viña un camión eu son unha furgoneta, se vai en dous camións como era un tráiler, pois non daban pasado. Con todo, a alternativa máis popular sería a de recuperar as restriccións de circulación por tonelaxe do vehículo que anteriormente presentaba a vía. Y de repente, pues nada, el asalto, miras para enfrente, estás desorientado y no entiendes mucho lo que ves y de repente te das cuenta. Ves a todos los geos, aduanas, agencia tributaria, Guardia Civil, Policía Nacional y como una película, pero como una película del FBI. O condutor deste camión resultou ferido esta mañá nun aparatoso accidente de tráfico por saída de vía no concello lugués da Pobra do Brollón. Ocorreu no quilómetro 512 da Estrada Nacional 120, á altura da parroquia de Cereixa, cando o home perdeu o control do vehículo ao tomar unha curva situada antes dunha ponte. En consecuencia, o camión caeu varios metros, como ven nas imaxes, e emborcou, quedando o seu condutor atrapado na cabina. Ata o lugar desprazáronse Urxencias Sanitarias de Galicia, os bombeiros de Monforte, o GES de Quiroga e a Garda Civil de Tráfico. Unha vez liberado, o home foi trasladado en helicóptero ao Hospital Universitario Lucus Augusti. Un home quedou detido en Vigo por presuntas ameazas con arma branca a un transportista que lle recriminou por aparcar no espazo reservado a carga e descarga no Hospital Povisa. A detención produciuse no interior do centro médico, onde o arrestado entrou acompañando a un familiar. Todo sucedeu ás portas do Hospital Povisa en Vigo cando un condutor aparcou indebidamente nun espazo de carga e descarga habilitado para o almacén deste centro médico. Un transportista que estaba na zona recriminoulle esta acción e os dous homes entraron nunha disputa verbal que rematou de xeito violento cando o condutor sacou unha arma branca coa que presuntamente ameazou o traballador que lle chamara a atención. A liorta produciuse no exterior do hospital, pero tras este enfrontamento, o home que portaba o coitelo entrou no centro médico acompañando un familiar. Alertada dos feitos, a Policía Nacional desprazouse a Povisa e coa axuda do persoal e das cámaras de seguridade localizouno no interior do edificio, onde procedeu a súa detención por un presunto delito de ameazas con arma branca. Levaba o coitelo no pantalón, porén en ningún momento o home ameazou o persoal ou os pacientes. Segundo informou a Policía Nacional, o transportista supostamente ameazado non quiso presentar denuncia. Temos que falar unha vez máis de estafas telemáticas, neste caso con éxito. Unha víctima trátase dun septuaxenario de Sanxenxo o que lle roubaron 20.000 euros só por contestar a unha mensaxe que lle chegou o teléfono móvil.
Un veciño de Sanxenxo de máis de 70 anos foi a última vítima dun calote bancario cada vez máis frecuente. Trátase do chamado smishing, polo que os delincuentes envían un SMS ao teléfono móvil alertando sobre falsas incidencias bancarias, paquetes non recibidos ou premios obtidos. El ciberdelincuente envía un mensaje de texto en el que pues simula ser una entidad legítima. En este caso ha sido un banco, pero podría ser una red social o cualquier otra entidad pública como puede ser pues la DGT. O veciño de Sanxenxo recibiu unha suposta mensaxe do seu banco en que lle alertaban dunha compra non autorizada por un elevado importe. Deronlle un número de teléfono para solucionalo, o home chamou e coa excusa de verificar a súa identidade pedironlle os seus datos personales, números das tarxetas e información das súas contas. Logo instáronlle a entrar na aplicación do banco e así lle roubaron máis de 20.000 euros. Non contesto a números extraños, nin clicleo ningunha mensaxe nin do banco nin de nada. Eu totalmente elimino xa. Si veo que me mandan un SMS y no conozco, pues tampoco lo abro ni nada. Yo no pico, intento no picar, va. Por ahora me salió bien. No móvil hoxe en día apareceche de todo, porque a min aparecen a veces así cousas de le llegou un paquete, non sei que e tal. Eso sí, que pasa que non lle fago caso a nada. Ninguén está a salvo de caer nas redes dos ciberdelincuentes. En el caso del smishing, no acceder nunca a las URLs que nos remitan en un SMS, porque simplemente nos van a llevar a una web falsa donde se van a apropiar de nuestra información personal y va a caer en manos de terceros que van después a cometer otro tipo de estafas o van a vaciar nuestras cuentas bancarias. Simplemente lo que tenemos que hacer es entrar por un canal habilitado, como es la banca online o personándonos en la oficina y verificando que eso que nos ha llegado por mensaje pueda ser falso o no. Estas ciberestafas estánse a multiplicar nos últimos tempos, especialmente entre a poboación de máis idade. De feito, os ciberdelitos son xa o 27% do total dos casos que investiga a Garda Civil. Imos de Sanxenxo a Vilagarcía de Arousa. Alí a Policía Nacional desartellaba estes días un importante punto negro de venda de droga. Os veciños da zona levaban tempo denunciando inseguridade no lugar e puxeron en marcha un dispositivo de vigilancia que rematou coa detención dunha persoa. Xa pasou a disposición xudicial, pero quedou en liberdade. Os veciños do barrio de Trabanca, en Vilagarcía, levaban tempo denunciando a inseguridade que sofren a diario coa presenza dun punto de venda de droga próximo ás vivendas. Así que a Policía Nacional puxo en marcha un importante dispositivo que finalmente deu os seus froitos. Despois dun tempo de vigilancia conseguiron detectar a presenza de intercambio de sustancias estupefacientes a cambio de cartos nesta céntrica rúa da Vila. No interior dun vehículo, os axentes atoparon agochados máis de 200 gramos de cocaína, 1.800 euros en metálico e unha balanza de precisión. E a partir de aí detiveron o presunto autor dun delito contra a saúde pública que xa pasou a disposición xudicial e quedou en liberdade. Xa viron o comezo do Galicia Noticias, cae parte da rede que suministraba heroína aos grandes supermercados da droga de Narón. 4 dos detidos ingresaron en prisión, pero non se descartan novas detencións. De feito, onte mesmo houbo outro rexistro relacionado con esta mesma operación. Me cago en la puta. A operación antidroga do Benres traía cola. Nas Solainas sorprenderonse de primeiras polo forte dispositivo policial que os sacou da cama. Había 24 homes aí preparados, armados e eso. Era noite ainda, non esperaba nada. Eso non se sabía nada, claro. Ves a todos los geos, aduanas, agencia tributaria, Guardia Civil, Policía Nacional y como una película, pero como una película del FBI, tal cual. Xustifícase polo que trascendeu agora. Os detidos formarían parte da rede que suministraba heroína aos grandes supermercados da droga que rodean Narón, entre eles o de Freixeiro. La zona del campamento de Freixeiro es muy crítica. Se dice que es el supermercado de la zona norte de España, de la droga, y bueno, que mucha gente que cuando se desmanteló el poblado de Penamoa en Coruña se vino para aquí, en fin, eso supongo que le impacta a cualquier persona normal.
O forte de operación desenvolveuse neste edificio da rúa Xaquín Bruqueta, o suposto refuxio da droga antes de repartila polos asentamentos. Dai saiu esposado unha veciña, unha nai de familia que agora traballa de limpadora nun instituto de Ferrol, pero que antes fora empresaria. Xestionou negocios de hostalaría que sempre acabaron mal. Os axentes rexistraron varias propiedades súas, pero tamén o baixo dun irmán que está pegado ao edificio. Hasta donde vimos los vecinos, la jueza estuvo practicando el registro delante de la detenida, por eso supongo que tardaron en llevársela. Registraron su coche, creo, registraron los garajes y registraron toda la casa. Se llevaban muchas cajas, muchas bolsas y luego ya en tono cómico, pues algunas eran de Ikea. Entonces la gracia de ver a los señores geos con la bolsa de Ikea. Houbo 5 detidos e alo menos 4 xa ingresaron en prisión. Todo apunta a que son familia. Fálase de que nos rexistros incautaron uns 20 kilos de heroína, tamén haxís, uns 300.000 euros en metálico e 2 coches roubados. Un deles podería ser un Seat León de alta gama que nunca moveran do garaxe. Golpe forte ao tráfico miúdo nunha zona crítica, nunha operación que segue aberta. Onte mesmo houve outro rexistro fora da zona de Ferrol, pero relacionado con esta mesma rede e que tería detrás a un dos clans máis coñecidos do narcotráfico de Galicia. As cereixas, os arandos, o melón son froitas propias do verán, pero malia estar en pleno mes de xaneiro xa se poden mercar en gran parte das tendas de alimentación. Iso sí, ao estar fora de temporada, algúns destes produtos véndense a prezo de ouro e apenas teñen sabor. Os froiteiros recomendan consumir as que están no tempo, máis nutritivas e saborosas. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. A cereixa, por exemplo, ahora, hombre, está boa, pero está mellor no verano. A froita, se non é de tempada, non me sabe igual. Por exemplo, temos mangos de barco e mangos de avión, e os mangos de barco son mangos que os recollen verdes, que maduran en cámaras, maduran incluso nas casas unha vez os compras, e o sabor e as cualidades pois son distintas, ves afectadas. Nova xornada de aviso laranxa na costa galega e esta sucesión de alertas afectalle inevitablemente a frota pesqueira de Baixura. Alejandro, aí en Ribeira saíron ao mar. Sí, efectivamente, boa parte da frota de Baixura permaneceu amarrada ao porto, pero sí que algunhas mariscadoras en embarcación saíron a faenar moi pretiño do Peirao. Son as consecuencias que nos deixa esta sucesión de borrascas. A primeira hora da mañá estaba activo o aviso laranxa en boa parte do litoral galego, pero agora ese aviso é de carácter amarelo, con ondas de 4 ou 5 metros de altura. A situación irá mellorando conforme pasen as horas, á espera da chegada dunha nova fronte de cara aos xoves. Só os barcos pequenos que traballan nos bancos marisqueiros pegados á terra saíron hoxe en Ribeira. O resto da flota permanece amarrada a porto debido ás malas condicións do mar. Casi ningunha, saliron unhas pouquiñas de marisqueo aquí detrás do muelle, aquí máis ao abrigo da ría, pero outras embarcacións, a maioría das embarcacións do marisqueo están amarradas ao puerto tamén, os do pulpo, os dos aparellos, pois tamén están todos amarrados para o que é a Baixura, non? Situación semellante en Muros, onde toda a flota de Baixura está parada, e só traballan as 7 embarcacións pequenas dedicadas á navalla. A situación é moi mala, moi complicada, non? Unha xa non solamente polo vento, senón polo mar de fondo. A verdade que estamos atravesando unhas borrascas unha detrás de outra e non dan tempo a recuperar ainda o tempo para que se quede ben en calma, non? Pero, bueno, xa aquí dentro da ría xa é complicado, canto máis salindo un pouquiño para fora para a costa. Dá un día ou dous un pouquiño de tregua, non que sea moita tregua, pero o que esperamos é que veña para a fin de semana se veña moito mal tempo outra vez. O vento tamén lles obrigou a parar os 80 barcos da Cofraría de Fisterra que agardan a mañá para sair pescar. E na illa de Arousa viven unha xornada sen actividade algunha. As embarcacións de marisqueo xa estaban en paro biolóxico e o mal tempo impediulle sair ao resto. O normal é que aproveitan a reparar os aparellos, non? A atar aos redos dos miños, ou facer nazas, ou calquera actividade que teñen pendiente que non poden facer diariamente cando van ao mar, non? Entón aproveitan, cando hai mal tempo, aproveitan, peso. Os xoves na Costa da Morte volverán estar en aviso laranxa por vento no mar e ondas que poden superar os 5 metros. Galicia continúa hoxe baixo a influencia do temporal, a pesar de que aos poucos vanse desactivando algunhas das alertas por risco meteorolóxico coas que arrancábamos a semana. Unha vaga de mal tempo que se está a deixar sentir en toda a comunidade, con refachos de vento, atención, de ata 141 km por hora en Cabeza de Manzaneda. Tamén con precipitacións abundantes. En Santa Comba caeron 32 litros por metro cadrado. As temperaturas máis baixas da xornada rexistráronse na provincia de Ourense
cunha mínima de menos 0,7 graus no Concello da Veiga. Ante as chuvias intensas das últimas horas, a Xunta activou o plan Inungal para o seguimento do caudal dos ríos. Nestes momentos vixíase o río Cambeda, en Vimianzo. Cal é a situación, Xoel? Pois moi boas tardes, Raúl. Desta hora a situación é moito máis tranquila, sobre todo agora que deixou de chover e que tamén o caudal deste río comeza a diminuir pouco a pouco. Malia todo, o caudal chegou a rebordar nas últimas horas anegando terreos de cultivo que aínda agora permanecen, como poden ver, cubertos de auga. Por iso convén manter as precaucións porque, como poden ver, en puntos como este no que nos atopamos, ese caudal tamén segue sendo moi elevado. A Dirección Xeral de Emerxencias mantén activo dende onte ese plan Inungal en fase de preemerxencia. Lembran as autoridades a necesidade de extremar as precaucións e evitar achegarse aos leitos dos ríos que poidan ver incrementado o seu caudal como consecuencia das choivas. Río fora é frecuente, día si día non, cando o inverno é sempre, pero moito é a falta de limpieza dos ríos. Ayer pola tarde, de noite, pois chovía ayer todo o día. E onte o río como iba? Iba máis crecido que hoxe? Un pouco menos. Onte iba bastante normal, pero hoxe vai casi cheo todo, porque está aí o canal aí que se pode ver. Xa está en marcha unha das mellores campañas de grelos dos últimos anos. O frío e a chuvia favoreceron os cultivos desta verdura típica do inverno galego. Rematadas as festas do Nadal, chega o tempo do cocido e do lacón con grelos, a verdura máis emblemática do inverno galego. Nesta explotación de Boqueixón van polo segundo ciclo de produción, nunha campaña que cualifican de boa en calidade e cantidade. É unha campaña que está facendo frío, algo de agua, non están vindo moitos días de sol, entonces o grelo sí que o está agradecendo o ter a agua. Está sendo, en tema produción, está sendo bo. É un ano con boa produción. Son múltiples as variedades de grelo que se producen en Galicia, pero na horta de Rodiño cultivan con moito mimo unha específica desta zona, o grelo de Boqueixón, coidando e seleccionando a semente para lograr un produto de calidade e sabor que marcan a diferencia. É un grelo moito máis suave, non deixa de ter o sabor de grelo, pero non ten ese sabor fuerte, agrio, senón que é moito máis suave. É un grelo que non fai tanto daño a hora de comelo, porque non ten esa acidez. Entonces, pódelo botar tanto nun cocido como nun revuelto, simplemente con un pouco de aceite. É unha cena super fácil, super rápida, porque en 3 minutos o tes, porque ademais é eso, a cocción que necesita moi pouca. Na froitería a mancha de grelos que leva ao redor dun kilo custa 4 euros, pero auguran que nun futuro irá máis caro e converterase nun produto de luxo, porque non hai relevo xeracional nin man de obra no campo. Están deixando de traballar esas señoras maiores que as que antiguamente traballaban co grelo, cada vez hai menos. A xente nova non se mete no traballo do grelo porque é un traballo duro, de moitas horas, co lombo baixado, apañando, despois a manchear. Entonces sí que é certo que non é un traballo, por eso dai que o precio cada vez sea máis alto. Na horta do Rodiño manteñen 8 hectáreas dedicadas ao cultivo do grelo de Boqueixón. A man de obra coa que contan é a do home de Ánxeles, súa nai é un operario. Malia que hoxe en día podemos atopar no mercado froita de verán en pleno inverno, o prezo e o sabor poden ser ben diferentes. Os froiteiros recoméndannos apostar polo produto de temporada. Consumir froita sempre é un bo consello, pero mellor que sexa de temporada. Podemos conseguir nestes momentos cereixa, peladillos, froita de oso que serían de verán? Sí, pero traendos do hemisferio sur. A calidad non vai ser a mesma. O transporte, o valor nutricional desa froita non é a mesma que tomala na súa temporada. A cereixa, por exemplo, que temos de Chile non ten o mesmo sabor que a que se produce aquí en España. Está rica? Sí, pero non é o que nós estamos acostumbrados. As cámaras de maduración, os barcos, os avións, permítennos ter cereixas de Chile ou melóns do Brasil en pleno inverno. Pero pode ser que o capricho nos saia insípido ou a prezo de ouro. A cereixa, por exemplo, ahora, hombre, está boa, pero está mellor no verano. Esa froita, se non é de tempada, non me sabe igual, ni moito menos, a non ser que sexa tropical, entonces, bueno. E os mangos de barco son mangos que os recollen verdes, que maduran en cámaras, maduran incluso nas casas unha vez os compras, e o sabor e as cualidades pois son distintas, ben afectadas.
quero uvas e quero uvas sin semillas. Dices, mira, pero uvas sin semillas é de, que ahora ven de Perú. E teño que dicir, hai xente que dice, no, pois é lo que come. Bueno, pois nada, Recordan os froiteiros que a natureza é sabia e cada tempo ten a súa froita. Agora toca protexerse do frío coas vitaminas dos cítricos, as mazás, os caquis ou os kibis do país. Están moi ricos, máis ricos que os céspri esos de aí por aí fora, moito máis. E sabes a diferencia, o kiwi gallego, que pois, está ahora vendendo un tamaño moi bo, a 2,95, cando o kiwi en Nova Zelanda está casi 6 euros. Salvo casos excepcionais, ao mellor dun antoxo, cousas así. Pero xeralmente collemos sempre fruta nacional, que máis nos gusta e hai que tirar un pouco por a nosa terra. E se precisamos antioxidantes, en vez de arandos do Perú a 20 euros o kilo, temos granada andaluza a 3. O caso din aquí é preguntar aos que máis saben pola alternativa máis sostible, saborosa e nutritiva de cada época do ano. Os excesos e as mesas cheas do Nadal xa quedaron atrás, pero agora chega ese tempo intermedio en que moitos tentan poñerse a punto antes dos cocidos e dos doces das enchentes do Entroido. A pregunta é clara: que facemos para recuperarnos despois de pasarnos co turrón? Tras semanas de comidas copiosas polo Nadal, toca baixar un pouco o ritmo e volver á rutina. A maioría admite que se excedeu e que se pasou co turrón e cos doces. Pasamos, home, un pouquiño sempre te pasas porque comes eu solo como un plato. O Nadal, pois un, 2 e 3 e a veces algo máis. Sempre hai de todo, máis comida, de todo, máis dulce, é normal, pasámonos. Pouco en cenas, pero sobre todo en doces, que eu son moi de doce. Al final non é só un día. Vas comendo as sobras, e cando te das de conta, comiches todos os días. O que si é común é a intención de coidarse algo máis. E para empezar, un plato solo. Normalidade, xa se acabou todo da casa, xa non hai sobras, ahora xa é normalidade, comida normal, como sempre. É fresco, de temporada así, moito peixe, verdura, moita proteína. Outro día salimos a andar e facemos deporte na casa. A clave, din os expertos, está en volver aos bons hábitos. Pois ter uns horarios que respeten as nosas rutinas do día, ter comida nutritiva, pois incorporar de novo froita, verduras e hortalizas, todos os vexetais que van nos dar unha alimentación máis rica en fibra, máis rica en vitaminas, minerais, que quizáis nas festas podemos haber olvidado un pouco. Pero non saltarnos comidas como algo que axude a compensar algún exceso, porque moita xente cae nesto de onte cei moito, entón mañán fago axuno. Non hai que facer isto, senón comer en función do que o teu corpo che pida. Pratos máis saudables, máis verduras e mesmo recuperar o deporte, polo menos ata que chegue o Entroido e volvan as enchentas. E van vir días de comer, por exemplo, un bo cocido? Pois perfecto, pero un cocido, se o analizamos a nivel nutricional, é unha comida que pode ser moi equilibrada. Temos verduras, temos hidratos de carbono e temos proteína, pero claro, hai que servirse de maneira equilibrada e comer despacio, porque o problema do cocido, que non sei por qué, é que tendemos a servir 2 ou 3 platos máis, entón acabamos logo moi cheos. E aínda que agora toca coidarse, xa pensamos no que se nos ven. Pico de orellas, esas cousas, sobre todo, en Orense. As filloas, pois comémolas, non pasa nada. Yo as como habitual, eso é asegurado, eu cocidiño tamén. Cada vez máis maiores fan deporte. As persoas con máis de 75 anos que fan exercicio físico aumentaron un 6% na última década en España. Manterse en forma é parte fundamental dunha vida saudable, pero é que ademais diferentes estudos demostran que practicar deporte aumenta a esperanza de vida. Aos seus 89 anos, Braulia practica ximnasia terapéutica e musicoterapia en Ames. Hoxe dedica mañá ao ganchillo e descansa dunha semana de moito movimento. Subo, baixo, doblo, me vai, veo de todo un pouco. Sentada no sillón mirando a televisión non faz deporte, nin sales a ningún lado. Entonces... En clase de pilates encontramos a Milagros, practica deporte desde que se xubilou. Atópome moitísimo mellor facendo deporte que sen facelo. E só camiñar non chega, entón hai que facer algo máis. Eu teño 79 anos. Como a estas mulleres, cada vez son máis as persoas maiores que se apuntan a facer deporte. Con todo, só 2 de cada 10 adultos con máis de 75 anos fan exercicio físico, segundo a enquisa de hábitos deportivos do Consello Superior de Deporte. Todos os días, 3/4 de hora en piscina.
Moi ben, notei moitísima melloría. Tanto era así que me iban a operar. E, bueno, estou aí, nos todos os días á piscina. E despois, bueno, eso, a tomar o café, a socializar un pouco cos amigos. Todos os días da semana. O lunes e miércoles, gimnasia. Martes e jueves, bailoterapia e viernes ganchillo. É sabido que facer deporte ten un impacto positivo na saúde física, mental e emocional, pero ademais diferentes estudos demostran que manterse en forma fainos gañar anos de vida. Canto máis deporte fagas, evidentemente a túa vida vai ser máis sana, vas a ter máis coordinación, vas a ter unha vida máis saludable, evidentemente, porque o teu sistema inmunolóxico tamén, as defensas suben, a túa enerxía vai ser máis elevada porque o teu corpo está máis fuerte, menos infeccións, menos enfermidades. Eu creo que o mundo do deporte é bastante importante en ese aspecto porque, a ver, non quere dicir que nadie se poña enfermo, pero si está, como se diría, estudiado que unha persona que fai deporte, a súa esperanza de vida pois é máis maior que unha persona que non fai.